A nutrición constitúe un dos alicerces básicos da nosa saúde e na actualidade está a cobrar unha importancia engadida debido aos hábitos instaurados na nosa sociedade que atentan contra ela. Queda demostrado que a nosa calidade de vida está íntimamente ligada ao que comemos e a como o facemos, por iso é vital unha educación alimentaria que englobe todas as nosas necesidades. Non sabemos comer, pero tampouco porque naide nos enseña a comer, non é culpa nosa, creo que naide nos enseña, con lo cual non podemos saber. En canto ao tema que estamos a tratar hoxe, a perda de peso, saiban que non todo vale. Moitas persoas caen na tentación de dietas de restrición calórica extrema sen tomar conciencia das posibles consecuencias. A dieta debe incluir unha ingesta de calorías restringida pero suficiente. Non existen os milagres. Para mí non existen. Eu creo que calquer proceso de adelgazamiento o que hai que facer é comer de todo en pequenas cantidades, pero comer de todo, sobre todo ser un pouco constante para aprender a comer, que eso é cuestión de tempo. Temos que comer de todo, pero menos cantidade. Debemos comer de todo, vale? Lógicamente hai alimentos que debemos abusar máis, como poden ser as froitas ou as verduras, porque é o que máis nos pode saciar tamén, pero en calquera comida, nas tres comidas principais que facemos o día, temos que comer sempre algo de proteína, vale? Pero eu son partidaria de comer de todo en menos cantidad. Que ao mellor non podemos comer patacas 2 veces ao día, nin todos os días, pero sí debemos comer algo de hidrato, eso sí. Temos que hidratarnos ben. Debemos beber entre 1,5 litro e 2 litros de auga ao día, primeiro porque nos axuda a depurar o organismo, e segundo porque, axúdanos a ter esa sensación de plenitud gástrica que non nos fará picar entre horas, sobre todo se estamos levando unha dieta. E cantas comidas debemos realizar ao día? 3? 5? Depende do noso ritmo de vida. Deberíamos comer todos entre cada 3 horas e media a 4 horas, vale? Mais ou menos. Se unha persoa se levanta, almorza ás 7 da mañá e come ás 3 da tarde, lógicamente ao largo da mañá ten que facer dous tentempiés, non? Se unha persoa se levanta ás 11 e come a 1, pois non, lógicamente aí sacamos de todos os tentempiés que hai. Por último, se queremos controlar o peso corporal, ademais de levar unha alimentación sana e equilibrada, temos que realizar exercicio físico. O ideal sería combinar o exercicio e a dieta. É un pouco difícil, pero sí que deberíamos porque sempre axudamos a ter un gasto enerxético moito maior. Sempre pensando que estamos facendo exercicio para axudarnos, non como moita xente pensa que fago exercicio se como un pouco máis.